Ben, bos días de novo. Comezamos ca mesa de deporte e ensino. Comezamos agradecéndolle pois ás persoas que a van configurar, a Diego Rojo a súa presenza, digo sobre todo a Diego porque aceptou o que lle propuxemos de, ademais de vir como relator, ser o coordinador da mesa. Ele vai facer un pouco de coordinador, a parte de expoñer o ámbito que mellor coñece, un dos que coñece, porque coñece varios, por eso tamén cumpría ben este papel, que é profesor de secundaria, neste momento está exercendo no Instituto de Bertamiráns, pero el tamén deu aulas na formación profesional, polo tanto é un ámbito que tamén coñece ben, e ademais foi asesor na Consellería de Educación tamén para a cuestión do ámbito deportivo. Daquela, doulles a palabra a Diego, que vai ser o que se encargue de presentar ao resto dos membros da mesa e comezamos xa. Bueno, moitas grazas. Escoítase? Sí. Sí. Moitas grazas. Bueno, gracias ao Consello da Cultura por ternos invitado. E, bueno, realmente o reto é bastante doado porque estou moi ben arroupado polos meus compañeros. Bueno, como ben dicía Tina, eu son profesor de secundaria no IES de Ames. Vou presentar os meus compañeiros. A miña esquerda teño a Anito, Antonio Ferrer Moreira, que é licenciado en Educación Física e tamén é profesor de primaria, diplomado en Magisterio. Actualmente imparte clases en primaria, el vai representar o ámbito de primaria e exerce no CEP, no Consello de Educación Primaria de Campolongo, en Pontevedra. A miña dereita teño a Ana Reicao, amiga, bueno, todos amigos, eles son compañeros meus de promoción, ademais, e Ana é, bueno, amiga desde moi pequenos, de Coruña, desde o ámbito deportivo, do atletismo. E Ana é doutora en Educación Física e é profesora de didáctica no INEF de Pontevedra. E á dereita de todo está Anxo Gómez, que tamén compañero meu de promoción, licenciado en Educación Física tamén no INEF de Coruña, e é profesor de clase en secundaria, bacharelato e, bueno, secundaria agora mesmo non sei se está, en ESO agora mesmo en bacharelato e no ciclo superior de falar un poquinho da nosa relación co galego, como nos chegamos a ser falantes de galego, desde que ámbito, porque é importante, non? Tanto desde o punto de vista persoal como desde o punto de vista profesional, tanto como estudantes como profesores, porque os que estamos aquí levamos toda a vida no sistema educativo, levamos desde os 6 anos, e como estudantes e logo como profesionais, non? E tamén como é dar clase en galego hoxe en día. Imos falar tamén, aínda que moitos de vós seguro que xa o coñecedes, porque haber docentes aquí na sala ou todos pasaxedes polo sistema educativo, a pesar das reformas, ver un poquinho como está como está a educación física, como está reflexada nos diferentes niveis educativos. Nos sempre falamos de educación formal. Ben, bueno, eu son de Malpica, a miña relación, eso marca, a miña relación co galego ven desde que nacín, porque eu nacín nun ambiente galego falante, pero
Si nas aulas eran todas impartidas en... Menos o profesor de Fisioloxía do Esforzo, que nos daba os apuntes en portugués. Bueno, Sí, os apuntes en portugués, porque utilizaba bibliografía brasileña. E, bueno, cando mudei o meu patrón lingüístico? Pois o mudei cando empecé a traballar, porque o meu primeiro destino foi en Muros. E ali todos os rapaces eran galegofalantes, entón parecía incoherente, non, creo que daquela ainda non había ningún decreto de bilingüismo. Ver un poquinho como están ordeados os diferentes niveis do sistema educativo. Sempre falamos de educación formal, esta é a definición de educación formal da UNESCO, non? Entón, falamos de primaria, falamos de secundaria, falamos de formación profesional e falamos da universidade. Serían estes os diferentes niveis que están aquí representados por nosos catros, non? Isto está extraído da páxina da Consellería, os diferentes niveis de ensino. A esquerda temos as ensinanzas de réxime xeral. A educación física está presente en todas como materia, menos en educación infantil, que é transversal, e na formación profesional inicial, que pode ou non pode estar, e nos programas de cualificación profesional inicial, que pode estar ou non estar. A dereita estarían as ensinanzas de réximen especial, que non son ordinarias, se imparten en un réximen de horarios, de acceso e demais que é diferente ás outras. E aquí teríamos as ensinanzas deportivas que logo veremos. Aquí faltaría a universidade, que sería o seguinte nivel. Bueno, isto é un esquema do sistema educativo na LOE. Bueno, actualmente está en vigor ao 11, pero a estrutura é exactamente a mesma. E imos a vela un poquinho ampliada, non? Teríamos, por unha parte, o que sería a educación infantil, abaixo de todo, que está dividida en 2 ciclos, un primeiro ciclo de 0 a 3 anos, un segundo ciclo de 3 a 6 anos, e esta etapa non é obligatoria. Que dura 4 anos, e da educación secundaria obrigatoria temos acceso ou aos ciclos de grado medio, que xa é formación profesional, ou aos ciclos de grado superior, ou ao bacharelato. E logo, na seguinte, do bacharelato teríamos acceso á universidade. E desde a formación profesional de grado superior, que se fai tamén despois do bacharelato, tamén habería acceso á universidade. De acordo? E aí á dereita, aínda que non se ve, sí que se ven, aí onde pon título de técnico deportivo de grado medio, eso serían o que mencionamos antes como ensinanzas especiais, que son as ensinanzas deportivas, que son equivalentes a un título de grado medio de FP. Dicir, a elas podemos acceder ou ben ao grado medio despois da ESO, ou ao grado superior despois do bacharelato. Non sei se máis ou menos isto vos soa ou non. Sí, bueno. Solo por incidir en eso, o das ensinanzas deportivas era un pouco o que se falaba na primeira charla que falaba Miguel, da Secretaría Xeral para o Deporte, que era a conversión que está facendo agora das titulacións que levaban as federacións ao ámbito reglado por parte de un centro educativo que será o que imparta e que emita esas titulacións de técnicos deportivos. Ben, aquí temos, por último, a educación superior, que sería todo o que se estuda tendo como punto de acceso o bacharelato, ou un ciclo de grado medio agora tamén. Desde un ciclo de grado medio agora se pode acceder a un ciclo de grado superior coa 11. De acordo? Entón, teríamos a educación física aquí estaría representada nos técnicos deportivos de grado superior, no bacharelato tamén hai a materia de educación física, nos ciclos formativos de grado superior de formación profesional, que actualmente hai 2 currículos publicados, logo os veremos,
e logo todo o que sería o ensino universitario, que dele nos falará Ana despois. Bueno, en educación física, en educación infantil, perdón, temos estas dúas etapas. Non existen materias como tais, asignaturas, sino que son áreas de coñecemento, e a educación física, en realidade, estaría representada en todas, igual que o resto das materias. Temos esas tres áreas: coñecemento de si autonomía persoal, coñecemento do entorno e as linguaxes, comunicación e representación. Na educación primaria, nestes 6 anos, que van dos 6 aos 12 anos aproximadamente, sí que temos a materia de educación física, dela nos fala Nito despois. Logo vería a educación secundaria obligatoria, a famosa ESO, que dura 4 anos, dos 12 aos 16. Temos unha materia de educación física que dentro do currículum consta con 2 horas semanais de clase, 2 períodos de 50 minutos normalmente, non son horas. E, ademais, en primeiro da ESO, temos unha optativa que está establecida pola administración, é dicir, o currículum xa está fixado, que se chama promoción de estilos de vida saudable, que poden escoller os alumnos ou non con outras ofertas, e que ten unha dedicación de 1 hora semanal. Na ESO, en educación física, temos 4 bloques de contidos. Temos uns contidos comúns, onde se recollen hábitos básicos sobre higiene, as diferentes fases da sesión, medidas de seguridade, o material, etc. Temos un segundo bloque que é o de actividades físicas artístico-expresivas, un terceiro de actividade física e saúde e un cuarto de xogos e actividades deportivas. Vale? Vedes que abaixo hai dúas representacións, dúas fotos de dous libros de texto. Hai moi poucas editoriais que editen libros de texto en galego para secundaria. De feito, solo coñezo 3. Antes Nito apuntoume outra que eu non coñecía, pero, en principio, só coñecía 3. E dentro da secundaria obligatoria temos a materia de promoción de estilos de vida saudable, que ten só 2 bloques de contidos, que son a actividade física e saúde e alimentación para a saúde. Ben, en que lingua se imparte a educación física neste nivel, na ESO? Depende do centro e depende do proxecto lingüístico de centro. O decreto de plurilingüismo do 2010, que é o que está en vigor, establece que as materias se impartirán garantindo unha proporción equilibrada de idiomas, dos idiomas do centro, que pode ser bilingüe ou plurilingüe. Por exemplo, no meu centro, que é un centro plurilingüe, hai cursos onde a materia de educación física se imparte en inglés e outros cursos onde se imparte en galego. Isto é sobre o papel, igual que no resto das materias. De eso, se queredes, falamos logo no debate, ou se tedes preguntas que facer. O bacharelato dura 2 anos, hai educación física obrigatoria só en primeiro, tamén con unha dedicación de 2 horas semanais, e logo en segundo de bacharelato temos unha serie de optativas que son de libre configuración do centro. Eso depende un poquinho do centro. Por exemplo, no meu centro hai unha optativa en segundo de bacharelato que é Introducción ás ciencias da actividade física, que se imparte en galego, e é de 2 horas semanais. Iso depende un poquinho de como estruturen as optativas o centro. Ben, dentro da formación profesional tiñamos eses 2 niveis, tiñamos os ciclos medios, a formación profesional de grado medio e a de grado superior. Lembrade que a de grado medio accédese desde a ESO e a de grado superior accédese desde o bacharelato. Actualmente hai unha pasarela mediante a cal se pode acceder desde o grado medio da FP ao grado superior. Dentro a formación profesional se estruturase en familias profesionais. Hai a familia de automoción, a de pesqueira. Entón, temos unha familia profesional que é de actividades físico-deportivas, onde hai
establecidos actualmente 3 títulos. Ata o de agora, ata este verán, había 2, que son os que están implantados actualmente, é dicir, en Galicia actualmente só se imparten os 2 primeiros, que é o ciclo medio de conducción de actividades físico-deportivas no medio natural, falemos dela a continuación, porque eu di clase en este ciclo. E o ciclo superior de animación, que agora cambio de denominación, creo que é de ensinanza e animación de actividades sociodeportivas, sí. E o ciclo superior de condicionamento físico, que está sobre o papel, é dicir, se publicou o Real Decreto que establece o currículum o verán pasado, pero aí en Galicia a día de hoxe ainda non se imparte en ningún centro, nin público nin privado. Ben, bueno, esa chea de siglas, de iniciais, sí, no, hoxe en día para coñecer a legislación educativa hai que facer un máster, a ser posible que non sea da Rei Juan Carlos, pero sí, realmente a terminoloxía a veces é un pouco, incluso nos perdemos nós. Bueno, eso quere decir ciclo medio de conducción de actividades físico-deportivas no medio natural. Non tiña máis denominacións que introducir. Actualmente está en revisión este ciclo, porque este ciclo aínda é LOCSE, está feito en base á Lei de Ordenación Xeral do 90, e ten que pasar a LOE. Normalmente os de deporte sempre somos os últimos nas modificacións. Ben, é un ciclo que actualmente, tal e como está implantado, se imparte só en 5 centros públicos de Galicia. Tamén se imparten en algún privado, pero bueno, así esporádica, como o Guadiana, un ano sí, un ano non, porque depende da matrícula. Nos centros públicos está Poio, está Gondomar, está Silleda, está Porto do Son e está Arteixo. É un ciclo que dura un ano, máis 3 meses de prácticas. O bloque de formación práctica impártese no curso seguinte, normalmente nos primeiros 3 meses. Dura 1.400 horas, incluídas el bloque de formación práctica, e neste ciclo o alumnado prepárase para ser guías acompañantes no medio natural, en itinerarios de baixa e media montaña que impliquen non encordarse, é dicir, o seguinte xa sería para un titulado de alta montaña, e poden facelo ben a pé, a cabalo ou en bicicleta. Ten unha serie de módulos que tamén teñen un título longuísimo, un módulo relacionado co medio terrestre, outro módulo de cabalos, conducción de grupos a cabalo e coidados e equinos básicos, outro de bicicleta, outro de actividades físicas con discapacitados, dinámica de grupos, fundamentos biolóxicos e da saúde e primeiros auxilios, e logo tres módulos que estos hainos en todos os ciclos de grado medio, que son Administración, Xestión e Comercialización na pequena empresa, Formación e Orientación Laboral, e, por último, este módulo que se imparte nos 3 meses seguintes, que son as prácticas, que é Formación e Centros de Traballo. Ben, este ciclo en que lingua se imparte? Teóricamente, se acolle tamén o decreto de plurilingüismo e, bueno, depende tamén un pouco do centro. Por exemplo, no meu centro en Silleda, dependendo do módulo, había módulos que se impartían teóricamente en lingua galega e outros en castelán. Materiais, por exemplo, en galego para este ciclo non hai, non existen. Dependen un pouco do profesorado. Por exemplo, eu impartía o primeiro e o terceiro módulo e os meus apuntes eu sí que os facía en galego, pero materiais en galego non hai moitos. Ben, por último, temos as ensinanzas deportivas, que ven a ser a incorporación ao sistema educativo dos títulos federativos, por así decirlos. É dicir, as formacións federativas poden seguir existindo, pero non teñen valor académico. É dicir, estes títulos son equivalentes, é dicir, teñen valor deportivo, teñen valor profesional e, ademais, teñen valor académico. Son estandarizados, teñen todos máis ou menos a mesma duración, estruturas en 3 niveis, un ciclo inicial, que é o antigo nivel 1, e o ciclo final nivel 2, que os dous conforman un ciclo de grado medio, é dicir, a titulación equivalente a un técnico. O acceso a eles é tamén mediante a ESO,
e unha proba de acceso. E o técnico deportivo superior, o requisito de ter bacharelato ou a proba de acceso, e o nivel 3, o ciclo superior. Vale? Bueno, todos teñen unha proba de acceso específica que pode ser estar no nivel 1, no nivel 2 ou no nivel 3 ou nos 3, non? Bueno, no nivel 1 sempre, e pode estar nos outros niveis dependendo un pouco da modalidade. Por exemplo, pues en fútbol, por exemplo, só hai proba de acceso específica no nivel 1. Por exemplo, en mergullo deportivo hai proba de acceso no nivel 1 e no nivel 3 por motivos de seguridade, non? Todos teñen un bloque común que é o mesmo en todas as modalidades deportivas, e logo o bloque específico xa depende da modalidade deportiva, non? E por último tamén teñen unha fase de prácticas, igual que na FP. Son a todos os efectos títulos de FP. A implantación en Galicia actualmente, isto é implantación na pública e na privada, non? Por exemplo, no centro de Anxo teñen o ciclo medio superior de fútbol e o de balonmán, no Sánchez Cantón. E logo en outros centros de Galicia tamén hai, na pública temos fútbol sala, atletismo, balonmán, baloncesto, hípica, non? E había salvamento até o ano pasado na estrada, pero creo que agora non funciona. E logo o resto de modalidades deportivas están implantadas en centros privados que as ofertan. De acordo? E, bueno, aquí acaba a miña presentación e doulle paso agora a Anxo que nos vai a falar un poquinho do bacharelato. Bo día a todas e a todos. O de bo día o digo non só como saúdo, sino para mí é un moi bo día, porque podo estar aquí no Consello da Cultura Galega, que non o coñecía e me apetecía. Agradecido porque me puidesen invitar e, ademais, pois encantado de estar nesta mesa hoxe aquí, pois acompañado de dous compañeros de promoción, de unha compañera como Ana, que a coñecín este ano nunha xornada de formación de deporte e igualdade, un curso que nos deu sobre sexismo e deporte. Eu, no meu centro, son dinamizador de igualdade tamén, nunha iniciativa do Concello de Pontevedra moi bonita e preciosa, que é crear consellos da muller nova en cada un dos centros de secundaria e coordinarnos para traballar en ese interesante tema, que me parece ten un pouco que ver, xa aproveitando, ten un pouco que ver tamén co da normalización lingüística, porque en igualdade tamén hai moitas leis que reflexan a igualdade de sexos e de oportunidades que ten que haber, pero na práctica se ve que non, e co galego pois pasa, creo que un pouco o mesmo, non? Antes de que empece a presentarvos pois os dous ámbitos educativos, o bacharelato e o ciclo superior, que no que imparto aulas, sí que me gustaría falarvos tamén, igual que fixo Diego, da miña chegada ao galego, non? A miña decisión de por que falo galego, importo as miñas clases en galego. Eu nacín como moitos galegas e galegos na emigración. Nacín en Santiago de Chile por circunstancias. Os meus avós maternos tiñan ali negocios e os meus pais, unha vez que casaron, foron a buscarse ali as habichuelas, non? Aos 2 anos de nacer xa regresaron os meus pais, co cal prácticamente do que a vida de emigración coñezo pouco, non? Pero sí que eso marcou un pouco, sobre todo, que os meus pais, que ao igual que os de Diego, eu son dun ámbito rural, son do Concello de Vilaboa, en Pontevedra, e dunha parroquia que se chama Paredes. Ali a lingua naquela época era o galego entre todos, hoxe xa non pasa o mesmo. Pero sí que é curioso como dentro do Concello de Vilaboa a zona onde eu vivía tiña máis influencia cunha zona urbana como Pontevedra e era un galego máis castelanizado. En cambio, a zona de onde era o meu pai, que dentro do propio Concello de Vilaboa é máis cara
a zona xa metida no que a ría de Vigo, cara onde está agora mesmo a Ponte de Rande. En esa zona estaba como máis aillado da zona de influencia urbana ata que a Ponte de Rande fixo que houvese influencia da cidade de Vigo, non? E aí, eu cando falaba cos meus avós paternos, sí que notaba un galego máis enxebre, máis cuidado, que despois, unha vez que chegaba ás clases de galego, eu escoitaba palabras como aluguer, e a moitos se sonaba raro, e a miña avoa paterna, eu recordo, viven de lugueiro, non? Que decían cousas dese estilo. E a mí, pois, aquilo me empezaba a interesar, sobre todo porque a miña avoa era moi boa contando contos e a mí me embelesaba pasarme, pois, a veces horas escoitando a miña avoa contándome aquelas historias, non? Como digo, igual que Diego, pois me pasaba que os meus pais pois falaban entre eles en galego, os meus avós exactamente igual, e comigo e coa miña irmá, que é un ano e medio menor que a min, pois falaban en castelán. Eso era así, tanto a miña irmá como a min seguíamos falando castelán, maiormente, salvo algún caso de, sobre todo con algunha persoa maior do pobo, que atopabas e falabas en galego, pero non foi ata que chegamos ao instituto daquela, claro, a se ver ata os 14 anos, que pasábamos ao instituto. Eu estudei no instituto onde dou clase agora mesmo, no Sánchez Cantón, e a partir de aquel momento, en ese cambio educativo, decidimos, a miña irmá falando comigo, decidimos que tiñamos que falar cos meus pais e decidir que eso non podía continuar así, que eles non podían falar entre eles en galego e cambiar de idioma con nós, que deberíamos falar galego todos. E a partir de aí, pois, no ámbito no que as persoas nos falaran en galego, nos respostábamos en galego e falábamos galego sempre. Eso continuou así ata que rematei INEF, donde son compañeiro, como decíamos antes, de promoción tanto de Nito como de Diego. No ámbito da universidade, ao igual que no ámbito do instituto, con que nos falaban galego, falábamos en galego, que falaba castelán, nos falábamos en castelán. A partir de aí, ese salto, tivemos a sorte de ser primeira proporción, co cal rematamos a carreira e nos pusimos a dar clases xa. E había que decidir que facía a hora de enfrontarme a dar as clases, en que lingua iba a dar as miñas clases. Evidentemente, a decisión en un principio mellor non foi fácil, pero sí que creo que aí o lado emocional pesou máis que ao mellor o lado cerebral, que non te poñía todo coas facilidades que debera para tomar esa decisión. Entón, o lado emocional dixo que había que pasarse ao galego. E a partir de aí me pasei ao galego e falei galego con que me falaban castelán e galego con que me falaban galego. E a partir dese momento, a produción toda a produción de elementos que tivera que transmitir para o alumnado, foran exames, apuntamentos, etc. Todo iba en galego. E, pois, ata o de agora. Non é un camiño fácil, pero sí é un camiño decidido. E creo que, en ese aspecto, creo que o lado emocional é o que nos debe levar a movernos polo que é o cuidado e a expansión e que non desapareza a nosa cultura e a nosa lingua. Mais que o lado impositivo, o lado emocional, me parece que o que nos pode axudar a seguir con esta tarefa. E, feita esta introducción, vos vou a comentar un pouco como está o que sería, vamos a empezar polo principio, como sería o bacharelato. Agora mesmo coa LONCE, o bacharelato ten, pois, como ben podedes ver, unha chea de materias que se orientan en función do que sería tres modalidades que hai dentro do bacharelato, que sería o bacharelato científico de ciencias, o bacharelato de humanidades e ciencias sociais, que ten dous itinerarios diferenciados, o de ciencias sociais por un lado e o de humanidades por outro, e o bacharelato artístico. Aí hai un peso de horas a cada materia, cantas hai que lexir, logo hai que cursar entre 2 e 3 materias do que
se chaman materias optativas e unha materia de libre configuración autonómica, que ves aí que hai as tres que se propoñen aí, e logo habería a posibilidade de unha materia de afondamento e reforzo que propón cada centro ou unha materia diferente que tería un peso normalmente de 2 ou 3 horas. Se denominan as materias dentro de 4 categorías. Habría materias troncais xerais, materias troncais de opción, materias específicas e o que vos decía antes das materias de libre configuración autonómica e unha materia que pode propoñer o centro. O primeiro de bacharelato é o único curso dos dous de primeiro de bacharelato que ten educación física dentro das materias que se imparten e os contidos da educación física van distribuídos en 4 bloques. Un bloque de contidos comuns, que sería como un bloque de contidos transversais, incluído o do aseo persoal, o da igualdade de xénero, todo isto irían dentro dese bloque de contidos comuns. Un bloque segundo que sería máis específico de actividades físicas artístico-expresivas, un terceiro bloque de actividade física e saúde e un cuarto de xogos e actividades deportivas. Para promocionar o segundo curso hai que promocionar con 2 materias pendentes máximo, que non quere dicir que se queden esquecidas, sino que en segundo de bacharelato habería que avaliarse desas materias suspensas e en caso de suspender 3 materias ou máis, pois o alumnado tería que cursar de novo todas as materias de primeiro de bacharelato. No segundo de bacharelato volve a pasar o mesmo, hai unha serie de materias en función da modalidade de ciencias en humanidades e ciencias sociais separadas en eses 2 itinerarios. O bacharelato artístico exactamente igual, tamén hai que escoller unhas materias optativas e tamén volve a haber esas 4 denominacións, 4 bloques do que son as materias que isto é o que condiciona o que vamos a falar despois das probas, o que antes se chamaba selectividade e que agora se chama ABAU, é dicir, as probas de acceso á universidade. Como ves, aí non aparece a educación física, tan só podería haber unha optativa que podría crear como a materia de libre configuración do propio centro o centro educativo e sempre en función da disponibilidade non só do horario e profesorados, sino tamén de instalacións deportivas. Centros como o meu, por exemplo, como Sánchez Cantón, somos deficitarios en instalacións deportivas porque temos ciclos deportivos, temos o ciclo superior de técnico de animación en actividades físico-deportivas e temos o outro día se decía no claustro que temos, creo que somos o segundo ou terceiro centro de Galicia en relación ratio alumno-profesor, é dicir, temos as aulas masificadas. Dispoñemos de un só pabellón, que ademais utilizamos cunha cortina que subdividimos en 2 para, na maior parte do horario, ter que estar impartindo aulas 2 profesores á vez, separados só por unha cortina, que tamén ten os seus inconvenientes, como o tema de ruídos, etc. É dicir, eu estou nun lado do pabellón impartindo a miña clase e, ao mellor, a vez que os paro para darlle explicacións do seguinte exercicio, teño aos do lado facendo unha coreografía de aeróbic, por exemplo. E de verdade que é un pouco complicado, pero, bueno, se leva. A hora de titular no bacharelato hai que titular con todas as materias aprobadas, tanto as de primeiro como as de segundo, e no caso de que algún alumno se quede chegado setembro con algunha materia suspensa, tería que escoller entre repetir todo o curso, con todas as materias, ou repetir só coas materias que ten suspensas. En canto ás materias que se dan en galego bacharelato, tiramos do que decía antes Diego, do decreto plurilingüismo, que é o que está hoxe en día en vigor e que di que no bacharelato cada centro educativo, segundo o procedimento establecido no regulamento de centro, establecerá unha oferta equilibrada na mesma porcentaxe de materias comuns de modalidade optativas para impartir en galego e en castelán. E cada 4 anos eso será revisable. De feito,
é dicir, o que realmente sucede é que ese documento se cambia cada 4 anos, pero o proceso, é dicir, en que idioma se imparte cada materia, depende do profesor. No meu caso, as materias, a educación física, tanto como os módulos que levo no ciclo superior, os imparto en galego. No papel consta que os dou en galego, pero, bueno, hai casos onde non sucede eso, non? No papel consta unha cousa, pero logo na realidade pasa outra. A proba de acceso á universidade, a SABAU, ten dúas partes. Unha parte obrigatoria, que aí entran as materias troncais xerais cursadas, por eso ten un pouco de sentido separalas nos bloques que vimos antes, as materias no bacharelato, porque despois, chegado esta proba, pois dentro da proba obligatoria están as materias troncais xerais que se cursan e unha materia que hai obrigatoria dentro do que serían as troncais da modalidade, ademais da lingua galega e a literatura. Por certo, que non me acordei de decirvos, hai materias que van vinculadas primeiro e segundo curso e por eso aparecen algunhas, pois, como neste caso, Lingua Galega e Literatura 1, Lingua Galega e Literatura 2, ou a mellor o caso de, se non recordo mal, algunha de artes, a física e química ligada coa física ou a química de segundo de bacharelato, que son imprescindible terse purado a de primeiro de bacharelato para poder cursar a de segundo. Para realizar o que nas probas, nas ABAU se di sobre a lingua en canto a esta parte obrigatoria é que para a realización deses exercicios os estudantes poden pregar a súa lección calquera das linguas oficiais da comunidade, é dicir, poden elixir entre galego e castelá, en calquera dos exercicios, excepto en lingua castelá e literatura, evidentemente, en lingua galega e literatura 2, e na primeira lingua estranxeira da que se avalíen que ten que utilizar a lingua correspondente. Na parte voluntaria, se examinan, se avalía as materias de opción do bloque das materias troncais de segundo curso e as materias xerais, troncais e específicas da modalidade, ademais da segunda lingua estranxeira. Como máximo se van a avaliar de 4 materias das que o alumno escolla, de entre eses bloques, e a nota que lles conta é das 2 materias que saquen mellor nota para ao final facer o resultado final da materia, que pesa un 60% do peso da nota final, que é coa que van a contar para entrar dentro das notas de corte que hai nas distintas facultades, nas distintas universidades, sería o 70% a nota xeral do bacharelato, a nota que obteñen do bacharelato unha vez rematado, un 40% sería a parte obrigatoria e, en función de uns índices, sumarían ata un máximo de 4 puntos máis con unha ponderación en función das 2 materias que mellor nota sacaron de entre as 4 máximo que poden escoller nesta parte voluntaria. Con eso remato co de bacharelato. Hai outra opción, unha vez rematado o bacharelato, que non é irse a unha facultade, é dicir, facer a SABAU, que normalmente nós o que facemos é recomendarlles que as fagan independentemente de que se vayan a facer un ciclo superior, porque a ABAU avalía todos os contidos para o que te estás preparando en segundo de bacharelato e unha pena deixar pasar esa oportunidade independentemente de que te vayas a un ciclo superior. A ABAU a tes feita e logo, se decides, pois, unha vez que fagas o ciclo superior, tes a opción de, con esa nota xa, incorporarte tamén a algunha outra carreira que ao mellor non te dé acceso ao ciclo superior que cursas. Entón, no ciclo superior, como ben decía Diego, agora mesmo estamos vivindo un cambio. O ciclo superior, igual que o ciclo medio, eran titulacións LOCSE, é dicir, non pasaron nin pola LOE, e agora nos queda dar o salto á adaptación LOE antes de pasarnos al 11. Entón, nese cambio que vai a entrar para o curso que ven, xa nos anunciaron que vai a entrar para o curso que ven, pero aínda non sabemos
como vai a ser, e estamos a mes de abril, pois vai haber, en vez de un técnico superior en animación de actividades físicas e deportivas, vai haber 2 ciclos superiores diferenciados. Un vai a ser ensinanza e animación sociodeportiva, que é o que ten máis que ver con esta mesma titulación que temos agora LOCSE, e unha diferenciada que vai a ser técnico superior en acondicionamento físico. Teño que ver a chuleta porque a verdade aínda isto é casi de Antonte. Só vos falo do que o título do que vai ser o ciclo superior. Nos falta aínda saber como se van a denominar incluso os módulos que vai haber aí, carga horaria e todo eso. E iso nos ven xa para quedarse e para empezar en setembro. En primeiro curso deste título, deste ciclo superior, temos varios módulos, en vez de materias se chaman módulos en formación profesional. Temos, aí vedes ademais o cargo en número, o que sería o cómputo en número de horas que habería que impartir ao curso e ademais as sesións semanais que se imparten. Actividades físico-deportivas con implementos. Os implementos son, por exemplo, raquetas, sticks, todo eso serían deportes con implementos, actividades físico-deportivas individuais, animación dinámica de grupos, fundamentos biolóxicos e bases do acondicionamento físico, metodoloxía didáctica das actividades físico-deportivas, xogos e actividades físicas recreativas para animación. Este é un dos módulos que imparto eu xunto co de actividades físico-deportivas con implementos. E logo habería 3 horas aí que, en función de cada centro, poden implementar outros módulos. Hai 3 horas que se poden, digamos que, incorporar a algún dos módulos en función do que o centro dispoña. A promoción ao seguinte curso, o segundo curso, son 2 cursos en ciclo superior, vai a depender de que se aproben todos os módulos ou como máximo se poden suspender módulos que sumen máximo 300 horas. Si isto non sucede, e se exceden nos suspensos os módulos que hai suman máis de 300 horas, o alumno ten que repetir curso, pero só repite cos módulos suspensos. En segundo curso temos, vedes que outra serie de módulos, son actividades físicas para persoas con discapacidades, actividades físico-deportivas de equipo, formación en centros de traballo, que é o mesmo que pasa no ciclo medio, agora vos explicarei un pouquiño, organización e xestión dunha pequena empresa de actividades de tempo libre socioeducativas, primeiros auxilios de socorrismo acuático, proxecto integrado, que é o módulo que levo eu en segundo curso, e formación e orientación laboral. A formación e orientación laboral é común a todos os ciclos. O que vos decía, a formación en centros de traballo son as prácticas en empresa, chega ao final do segundo ano, é dicir, neste trimestre agora mesmo o meu alumnado está nas empresas facendo as prácticas, teñen que cubrir 380 horas de prácticas e para chegar a esa FCT, a facer a formación en centros de traballo, ten que ter superados previamente todos os módulos de primeiro e segundo curso. E unha vez que superados todos os módulos, superada a formación en centros de traballo, pois teñen a titulación correspondente como técnico superior en animación de actividades físico-deportivas. En que ámbitos traballan? Pois en programación, ensino, dinamización, avaliación de actividades e, ademais, en dirección e animación de grupos e avaliación da condición física. Ocupacións que poden levar adiante, pois promotor de actividades físico-deportivas, animador de actividades físico-deportivas, coordinador de actividades polideportivas, monitor de actividades físico-deportivas recreativas individuais, de equipo e con implementos, o que normalmente vedes por aí de actividades extraescolares, actividades en gimnasios, pois eso sería, digamos, que o campo de traballo que teñen. A maior parte do alumnado que temos, polo menos os que temos no Sánchez Cantón, están utilizando o ciclo superior como ponte para o acceso á universidade, sobre todo a carreiras que teñen que ver coa saúde. Vale, e en canto ao que é o galego, que módulos se imparten en galego, pois tamén o decreto polilingüismo que nos di é que
Na formación profesional específica, nas ensinanzas artísticas e nas deportivas, a oferta terá que ser tamén equilibrada en materias e módulos en galego e en castelán. E é curioso ese segundo punto que di que en todos os módulos garantirase que o alumnado coñeza o vocabulario específico nas dúas linguas oficiais. Polo que eu coñezo, do meu centro e de algún outro, este segundo punto se incumple casi sempre. Vale. E pola miña parte, nada máis. Damos de paso entón a Ana, que nos vai falar do ensino universitario. E do galego no ensino universitario. Este. Vamos a intentar cinguirnos 15 minutos e nos vamos. Ya, vou poñer kilómetro. Bueno, bos días a todas e todos. Como os meus dous compañeros iniciaron facendo un breve recordatorio de como foi o seu achegamento á lingua galega, pois eu tamén vou facer o mesmo. Eu creo que o meu é unha mistura do que contou o Diego e o que contou Anxo. Se en lugar de Malpica poñedes Mazaricos, pois por aí andaría eu, non? Iba a colocar na presentación unha viñeta que utilizaron na área de normalización lingüística da Universidade de Vigo no ano 2017. Non a coloquei, agora arrepentínme, non? Pero vou a contar esta viñeta. Porque creo que ven a tona, non? Que ten que ver co que estamos falando na mesa. A viñeta, o que se ve, é a un raparigo pequeno, non? Vestido co típico mandilón de escola, que está no exterior da escola, non? E aparece un carteliño que pon escola. Entón, sai a profesora, a porta, non? E lle di: Roy, que estás buscando? E Roy, que está así mirando po chan, di: a lingua. Entón, eu conto isto, non? Porque, efectivamente, eu sinto, creo que como moitos de nós, non? Que a min usurparon a lingua cando entrei no ensino, porque eu tiña unha lingua maravillosa, unha lingua dos meus pais, onde cando eu facía inmersión lingüística era cando iba á aldea, non? Ao lugar ali, e a mí me usurparon na escola, na escolarización. E logo o proceso de recuperación é un proceso, bueno, consciente, pero que eu ás veces, inclusive onte, non, que falaba con as compañeras ao respecto da miña participación nesta charla, non, e decía, bueno, a ver se polo menos coloco ben o pronome, porque eu pelexome continuamente coa colocación do pronome, e eu, porque me usurparon a lingua, non, e eu penso que neste aspecto, non, esta mesa redonda, non, que fala sobre educación, deporte, ensino, pois, canta relevancia, non? Que cando menos, se non somos, bueno, que sería o ideal que fósemos quen, non? De multiplicar a lingua, pois que polo menos non a usurpemos a moita xente que accede aos nosos estudos. Bueno, dito isto, a ver se me funciona o... Era aquí, non? Así? A ver si? Así, vale. Vou a falar desta simbiosis ou desta triloxía de docencia universitaria, deporte, ensino en Galicia. Xa non é triloxía, é cuatroloxía, non sei como se diría. Realmente, a presencia do deporte no ensino universitario aténdese un pouco reflexada aí, non? Por unha parte, está o grao en Ciencias da Actividade Física e do Deporte, comúnmente coñecido por INEF, pero que sabedes que a súa denominación cambiou. Isto acontece como a educación física, non? Que ainda a día de hoxe os profesores de educación física se siguen pelexando para que o alumnado non lle chame gimnasia. Pois isto é o mesmo, non? Realmente xa non existen os INEFs, sino que existen os graos en Ciencias da Actividade Física e do Deporte. Eu son docente no grao en Ciencias da Actividade Física e do Deporte da Universidade de Vigo, en Pontevedra. Sabedes que en Galicia tamén existe un grao semellante na Universidade da Coruña. E logo, bueno, pois evidentemente a educación física xa non tanto vencellada ao deporte. Cando vou falar de deporte, perdóademe esta precisión conceptual, refírome especificamente ás modalidades deportivas federadas, institucionalizadas, regladas, é dicir, fútbol, baloncesto, balonmano, voleibol. E cando fale de outros manifestacións da motricidade, pois utilizarei denominacións como xogo, danza, incluso o mellor dramatizacións, non? Pero, bueno, cando eu falo de deporte, me gusta cinxilo ao deporte entendido como deporte federado, non? Que é un produto da modernidade, que ven do esporte inglés. Digo isto porque realmente o deporte, veredes que é diferente falar de deporte lingua que falar de xogo e lingua. Antes me comentabas o efecto que ten a lingua, non? Sobre un contexto de xogo popular, como pode ser a chave. Evidentemente, a chave está arraigada na nosa tradición e no noso ser profundo, non? Mentres que os deportes, por vir do esporte inglés de Inglaterra do século XIX, lóxicamente son contidos alleos á nosa tradición. Entón, de alguma maneira, ese casamento de deporte e lingua
requiere un esforzo maior, ás veces, que o casamento entre tradición, bueno, baile, danza, non sei o que me quere apuntar aquí. Sí, non, ten que ver co que dixo Anxo antes, que nós temos un problema engadido, que é a terminoloxía. Para nós, a veces, falaba el da terminoloxía en galego, isto ás veces é complicado. Precisamente por esta tradición, porque todos os deportes modernos, como tales, federados, a maioría son de orixe británica ou, bueno, saxona, non? Entón, isto a nivel terminolóxico, porque, claro, como traduces stick? Un stick de hockey. Hockey xa non ten traducción. Aunque, bueno, hai que decir que hai un xogo en Ourense que se chama Porca, que é moi parecido. A Porca que é moi parecido, non? Pero bueno, isto crea unha dificultade engadida para nós. Perdón, que te cortara, pero... Tranquilo. Bueno, entón, ademais desta titulación do grado en Ciencias da Actividade Física e Deporte, na que eu me vou a centrar fundamentalmente, porque é a que máis coñezo e onde levo impartindo 16 anos docencia, tamén coñezo e coñecemos os que estamos nesta mesa, porque ambos os 4 nos formamos no INEF da Coruña, que por aquel entón sí que era INEF, entón tamén coñecemos esa realidade da lingua na UDC. Con respecto ao grado. Pero, bueno, que saibades que, efectivamente, o deporte tamén estende os seus brazos na formación universitaria en másters específicos, como vos comentaba, no grado en primaria, por exemplo, nós temos unha mención, eu traio na Facultade de Ciencias da Educación e do Deporte, e temos unha mención específica en Educación Física, é unha especialidade dentro de primaria, un número determinado de créditos que che dá mención en Educación Física, e logo, evidentemente, o máster en formación do profesorado tamén ten a especialidade en Educación Física. Como vos decía, eu para non estenderme moito e para intentar dar... A ver se non me perexo con isto. Aquí, aí. Vou a falar especificamente da... Esta palabra a veces é moi fea, non? Da realidade. Non vou falar da realidade, vou a falar da miña impresión da realidade. Porque a realidade é difícil coñecela, non? Arranguela toda. O respecto do grado en Ciencias da Actividade Física e do Deporte. Básicamente, non? Os alumnos e alumnas egresados desta titulación teñen eses ámbitos que vedes aí de competencia laboral, non especificamente docencia formal, porque para eso teñen que facer o máster en profesorado, e, bueno, pois esas son as súas saídas profesionais, onde van a exercer labores vencelladas co deporte, actividade físico-deportiva en xeral. Entramos coas cuestións da terminoloxía. Bueno, e eu quero poñer isto de partida, non? Que cando Anxo estaba dicindo o que acontecía co tema do xénero, non? Que hai legislación sobre xénero, non? Pero, bueno, logo que esa legislación realmente teña un efecto sobre as nosas conductas diarias, pois esa ponte ainda está por pulir. Fixadevos os estatutos da Universidade de Vigo, non? Estos son os estatutos da Universidade de Vigo e dicen explícitamente que o galego é a lingua propia da Universidade de Vigo. Que a Universidade de Vigo promoverá, de acordo coas súas competencias, liñas de actuación que garantan o uso pleno da lingua galega. Bueno, podedes seguir lendo vos. Non sei se alá atrás conseguides ler, máis ou menos. Se non tendes que poñer se non vos lo leo, pero bueno. Vou a ler, porque o terceiro eu creo que é relevante para un pouco que quero falarvos. E tamén aproveito para decir que para mí foi unha alegría que Diego me contactase conmigo, porque eu vivo nun secarral, é dicir, eu na miña universidade non atopo, na miña facultade, non atopo espacios de sensibilidade onde poder afrontar a cuestión da lingua, porque, como veredes agora, con datos que vos vou a dar, é eminentemente castelán falante, non? Entón, bueno, para min, pois, polo menos, non sei se vai ser casi un acto psicomáxico ou unha terapia, pero, bueno, polo menos teño un espacio onde poder dicir, por favor, como está o galego, non? Pataleamos un pouco, a ver se espantamos aí algúns aspectos negativos que están a surdir con respecto á lingua na universidade. Bueno, dice, non, que a Universidade de Vigo establecerá mecanismos formativos para que nos procesos de acollida dos diferentes membros da comunidade universitaria se favoreza o coñecemento suficiente da lingua galega. Veredes que isto é moi bonito aquí, pero logo vos vou a contar breves pinceladas para que vexades cal é realmente o efecto que ten esta normativa sobre a selección do profesorado. A selección, a promoción e a calidade da docencia na universidade. Que peso ten isto? Bueno, nos procesos de selección de persoal valorarase positivamente o coñecemento da lingua galega e do resto das linguas oficiais da Unión Europea. Bueno, o galego nas facultades de Ciencias da Actividade. Este é unha das viñetas dese calendario, a outra non vos la puxen, vos la contei, esta vos la poño, non? Dice, con el gallego non se va a ningún lado. Non, para iso se anda cas pernas, non? Entón, este discurso, non, tan manido de que o galego é unha lingua
que neste momento de globalización, de internacionalización, un atranco, non? E ese discurso está moi presente na universidade, polos meus compañeros e compañeiras, que lle digo ao alumnado que a lingua é algo que non lles vai abrir as portas a este proceso de barbarie, non? Neoliberal que estamos tendo, que require o uso dunha lingua que é maioritaria, colonialista, como pode ser o inglés. Entón, a presión do inglés como lingua na universidade é brutal. Aquí tendes o decreto do plurilingüismo, na universidade nos están continuamente instando a que transformemos a nosa docencia a unha docencia en inglés para favorecer a apertura da universidade ao internacional. Bueno, o deixo a ir, sobre isto poderíamos falar moito, non? Tampouco todos son aspectos negativos, pero esa presión está aí. A situación é unha lingua minorizada na Facultade de Ciencias da Actividade Física e do Deporte. E vou a expoñer en tres apartados. Docencia discentes, está minorizada na docencia, está minorizada nos discentes, está minorizada na carreira docente. Vos vou explicar brevemente que isto da carreira docente, que é moi, bueno, a carreira docente na universidade xa sabedes que é todo un universo, non? E no currículo plan de estudos. Isto só vou apuntar, porque creo que, ademais, se cadra na última intervención, Nito, sobre isto vai a afondar ao millor seguramente algo. Mirade, isto, cando o Diego me contactou comigo, dixen, como ainda tiña docencia, vou facer unha breve enquisa. Non lle dedes moito valor científico, foi un cuestionario pasado por Google Sites, pero, bueno, é así. Que preguntei ao alumnado, non? Eles están en terceiro. Cantas asignaturas tiveran até o momento en lingua galega? Aí tendes o resultado. Isto é dato deste ano. Vedes que de 24 asignaturas que cursaron até o momento, 19 son en lingua castelá. 2 foron en galego e castelán, porque tiñan 2 profesores, profesoras, entón un deles falaba en galego, outro falaba en castelán. Ás veces, decía, non? E 3 eran en lingua galega. Eu dinlles 2 desas 3. É dicir, houve outro profesor de pedagogía. Entón, lingua minorizada na docencia? Claro, lingua minorizada na docencia. Como non che van secuestrar a lingua? Se chegas á universidade, que supuestamente é a lingua propia da universidade o galego e o teu profesorado fálate en castelán. Hai que facer un esforzo. Eu manéxome na diglosia, pero para min, ás veces, péscome a min mesma cambiándome o castelán, porque cando a presión da contorna é tan grande, lóxicamente. Entón, bueno, isto tamén outra cosa que deixo aí, non? A política universitaria, non? Cal é a política universitaria que ten que facer que esta situación mude, pero con medidas. A mí me encantaba o que decía Anxo do emocional. Eu xa non sei se isto é unha derrota do emocional e xa quero que haxa apelar a lingua de forma non tan emocional. Eu falo pois por convicción, pero mellor hai que facer que a xente fale por obrigación. E a obrigación a veces ven derivada do peto, non? Isto vemos o caso de Euskadi e o caso de Cataluña, de como fixeron ou estableceron determinados parámetros para os complementos retributivos e o control da docencia, pois que, evidentemente, o profesorado ten que entrar polo aro, porque, senón, iso afecta, xa sei que é dicilo, pero, ao final, o capital, non? Bueno, lingua minorizada na docencia. Bueno, discentes. Isto é ainda menos científico, isto non o vou publicar, non me vai valer para a miña carreira docente. Porque eu teño, como decía Diego, dúas materias, bueno, 3, pero bueno, dou a materia de didáctica dos procesos de ensino-aprendizaxe e eu lles fago un examen oral. Bueno, non o examen, é a defensa da programación, unha parte da defensa da programación. Entón, acuden ao meu despacho e teñen que contestar, teñen que defender unha programación. Entón, eu aí, pois, como os teño grabados en vídeo, fixe unha contaxe, non? De cantos utilizaban como lingua vehicular nese momento o galego. Bueno, o resultado é que está entre un 10%, que me falan en galego, non? Falaron comigo galego. E vou contar unha anécdota que eu creo que incluso chego contenta a casa, non, cando me pasan estas situacións. Porque en 3 ocasións hai alumnos e alumnas que están facendo o exame oral, entón, nun momento determinado, o alumno e a alumna nota, como eu lle pregunto en galego, eles e elas empezan a contestar en galego. Pero logo pasa un ratiño e dicen, podo pasar no castelán? É que podo falarte en castelán? É que así expresome mal. Entón, sigo o exame e lle volvo a preguntar en galego e eles volven a falar en galego. E digo, hai esperanza. Hai esperanza. Hai esperanza. Hai algo aí. Porque, ao mellor, eses cativos e cativas, pois,
foron de Berce galegofalantes, ou na súa contorna xente de Moaña, de Mos, falan en galego. Entón, bueno, no momento que teño unha interlocutora, fixadevos unha experiencia, nada, de 20 minutos de exame oral comigo, e lles ven aí, sale aí, bueno, pues, chego contentísima a casa. Pero, bueno, eses casos son os menos. Tamén vos podo contar outra anécdota, non? Traballo de fin de grau, presentación ante un tribunal, un cativo, bueno, digo cativo, non son tan cativos, chega e lle pregunta ao tribunal, pregúntalle, ves, xa está o pronome, pregúntalle, podo falar en galego? Fixadevos, non? En defensión do galego, que estemos na Universidade Galega e chega un rapaz a un traballo de fin de grado co descoñecemento e pregunta ao tribunal se pode falar en galego. A cuestión é que finalizado esa exposición, nun caso había unha rapaza que é galegofalante maravillosa noutro traballo de fin de grau. Unha fala maravillosa e a mí sorprendeume que falase en castelán o día de defensa de TFG. Entón eu estaba no tribunal e comenteillo como membro do tribunal, non, simplemente quería, se me pasou o meu tempo. Eu sou moi disciplinada con isto. E preguntei por que non utilizara o galego. Entón, un membro do tribunal, un compañeiro meu, díxome, Ana, creo que esa cuestión non ven a conto. Claro, eu lembrei os estatutos da Universidade de Vigo, non? E lembrei cal era a función da universidade. Dicir, como non iba a ver a conto na formación dun profesional cuestionarse por que, nese momento de presentación de contidos, non fala galego e utiliza a lingua castelán. Claro que ven a conto. Entón, esa é a conciencia do profesorado. Me dades un minutinho? Dous. Veño, que me roubaste este dous, Sí. É certo, Isto é como o tempo de desconto do fútbol, non? Unha cousa así que desconta, pois te igual. É a prórroga. Balón pé. Vou ser breve. Entón, por unha parte, balón pé. Minorizada na docencia e nos discentes. Carreira docente. Bueno, carreira docente, sabedes que está a cuestión de que o profesor universitario, que temos un ego enorme, creo que temos o ego máis grande das profesións, non? Que estamos sempre co currículo, non? Co currículo a voltas, porque é o currículo que nos permite medrar. E que ocorre? Bueno, pois que na carreira docente na universidade, da igual que seamos de deporte, da igual que seamos de lingua, pois aquí do que se trata é de facer currículum. E facer currículum, hoxe en día, nesta lógica neoliberal, é ter publicacións internacionais. Publicar unhas revistas que teñen índices JCR de impacto e esas revistas, pois, que o conta moi ben Alba Nogueira, se non me equivoco, nun libro que se chama Lingua e Investigación, esas revistas son maioritariamente en lingua inglesa. Entón, os profesores e profesoras da Universidade de Ciencias Actividades e do Deporte temos que publicar, temos que facer carreira docente e publicar en galego e, como quen di, non te vale para a carreira docente, porque a Universidade non recoñece esas publicacións nos seus baremos, non? Bueno, eu podría falar das acreditacións tamén. Cando nos acreditamos, é dicir, para ser titular de universidade, sabedes que previamente que conseguir unha acreditación estatal. E nesa acreditación, en ningún momento aparece como criterio que fales a lingua galega. Que queres un complemento retributivo, o que vai ao peito, que hai autonómicos e estatais. Entre eses criterios non aparece, a excepción do complemento de excelencia curricular e docente, como criterio o uso da lingua galega. A variación de investigación, o que vos decía, a indexación internacional, o que vos comentaba dos artigos. Concursos de profesorado. Eu estive en moitos concursos de profesorado, infelizmente. Unha labor bastante ingrata. Sabedes onde se valora na Universidade de Vigo o uso da lingua galega? O coñecemento da lingua galega. En outros méritos. Que outros méritos ven sendo como o restrollo. O restrollo final, o que non vale así como que te dan 0,0001 e ao final te quedas con 0,1 sobre 10. Aí está. Entón, entra o profesorado na universidade que non sabe galego. E a cuestión é que ese profesorado, outro día, vos conto outra anécdota, estábamos facendo a memoria dun curso de doutorado no que participo, e entón pedíronme que a supervisara, porque había que entregala en galego. Pedíronme, non? Os meus compañeros. Entón, eu supervisei. Bueno, aquelo era rocambolesco. O galego aquelo, non sei se era chinés ou que era aquelo, unha cosa extrañísima. Eu non son unha excelente galego falante, ni tal, pero bueno, revisei. O gracioso é que cando yo enviei, despois vironme polo pasillo e polo corredor e dixeronme: "Oye, Ana, cando teñamos algo que escribir en galego, en castellano. Oye, Ana, cando tengamos algo que escribir en galego, ya te lo pasamos." Entón, dixen: "Non, te formas. Como che vou revisar eu?" Vamos, cousas estratosféricas, non? Que ocurren na universidade. Por iso estaba contenta de vir aquí.
que aquí por lo menos igual hai sensibilidade con respecto a isto. E logo, bueno, que saibades que os actos académicos de graduación, o decano, os padriños, todos falan en castelán. Ali todos falan en castelán, te mandan os correos en castelán. Ciencias da educación do deporte, todos. Bueno. E isto simplemente para apuntalo, e xa deixo a Anito. O que vos comentaba antes do deporte, o currículo da titulación, sabedes que se basea, pois, primeiro nun libro blanco, logo hai un verifica, non? Que é como plan de estudos. Os contidos dese plan de estudos en ningún momento mencionan pois aspectos como a incardinación dos estudos sobre o corpo e movimento na cultura tradicional galega. Non falan do localismo da nosa corporeidade, non falan de expresións propias. O único que falan son de contidos xenéricos, globalizadores, fútbol, baloncesto, balonmano, pero incluso na asignatura de xogo, como de escritores no plan de estudos, bueno, pues aparece algo de xogo popular, en castellano, non? Xogo popular, pero non matiza tanto. Entón, creo que tamén se está perdendo na universidade a oportunidade de buscar eses espacios, esas noosferas, non? Eses espacios ecolóxicos onde se cadra a lingua emerxe de forma máis natural, que non quero dicir que non se poida falar de deporte en galego. O caso está o Barça, non? Que sendo o deporte rei fa unha apoloxía, non sei se falar apoloxía igual é un pouco exagerado, non? Pero claro que se pode transformar e galeguizar o deporte moderno, pero tamén é certo que hai que intentar buscar outras canles como é poñer en valor vías máis propias, non? Do que é noso. E, bueno, e con isto xa creo que pasei o tempo de desconto, non? Entón, deixo a... Paso a Anito, a Antonio Ferrer Moreira, do CEP de Campo Longo. Me pasei o tempo de desconto. Deixo estas dos a cuarta ainda. Se Anito fai 20 minutos e temos 10 ou 15 minutos para preguntas. Se cerro. Isto non queres. Vale, bo día. Ben, eu son de Pontevedra, nací nun concello que se chama Apoio, está moi pegado a Pontevedra, o sea que o concello, a zona esa é bastante castelán falante. E, bueno, eu pasei ao galego un pouco levando o mesmo esquema que os compañeiros. No meu caso, pois non sei se é parecido, algo parecido é. Na miña casa falaba en galego, pero despois na escola pois era todo castelán. E, bueno, eu considero-me un neofalante, ao chegar aos 17, 18 anos, pois, bueno, aqueles que pensamos que é unha injustiza e que queremos, bueno, pois, por motivos emocionais ou lóxicos, porque a mí parecía máis absurdo que a nosa lingua que non se falara, non? E aos 17, 18 anos, cando comecei magisterio, pois decidín tirar para adiante co tema. E, bueno, curiosamente, magisterio, na miña aula, de 100 éramos dous os únicos que falábamos galego, eu e un do Grove. Despois de magisterio, eu empecé o INEF en Granada. Pasei a... perdón. Pasei o... A ver, fixe un INEF en Granada porque non había INEF aquí na Galiza, non? Pero, bueno, depois, por motivos de mil, eu empecé un pouco tarde a estudar as dúas carreiras, tanto magisterio como INEF. Pedín traslado para Madrid. En Madrid non aproveitei co tema militar, non aproveitei. Había INEF pola mañá e pola tarde, pero tuve a mala sorte de que pola mañá non se podía sair moito do cuartel, non? E decidín repetir para reenganchar cos meus compañeiros. E eu entrei en segundo. E depois, en terceiro, ofreceronme traballar, ofreceronme a varios, ninguén quixo porque todo o mundo quería acabar coa primeira promoción, traballar no Colexio Santa María del Mar. E, bueno, conto isto porque foi, para min, a única vez que casi que me rendín a esa forza que tiña eu, a esa fouteza, dicir, no, eu tiro para adiante e xa está. Había un compañero que me dixo, traballaba ali, e decíame, Nito, non hables gallego. Era para facer un contrato, Nito, non hables gallego, non hables gallego. E dixo, bueno, eu pensei nun pouco e dixo, mira, eu eso non vou aguantar, non podo, eso vai ser superior a min. Pero dixo, bueno, vamos a ser un pouco prudentes e tal. E a primeira entrevista
fixen en castelán unha vez que entrei, cambiei totalmente o galego. E se me queren votar, que me voten. Pero de aquí non... Pero, curiosamente, levei unha sorpresa moi agradable dos jesuítas. Eu tiña un concepto da privada e resulta que non lles importaba. O sea, foi unha cousa así... Bueno, pois mira que sorte. E outro compañero insistíame moitísimo en que eu non... Bueno, despois, como tive a sorte, de casualidade, gracias aí ao compañero Anxo, que éramos compañeros de piso, el collía os apuntes, eu chegaba a casa e estudaba, porque claro, eu traballaba e estudaba, andaba nos dous frentes. E Anxo resume moi ben, é un fenómeno. Estudaba, e acabei con eles, tive a sorte de acabar con eles. E bueno, tuve que decidir, a verdad que foi difícil, sí, porque contratábame todos os anos, eran 20 horas, tal, pero resulta que, como non me facían fixo, había opción de entrar de interino, era a súa primeira promoción, e dixi, Dios mío, que fago eu agora? Porque me ofrecían despois quedarme fixo no colexio. E dixi, Dios mío, estou en Coruña, comedor, aquí na casa, teño todo, tal, que fago agora, tal? E, bueno, como non me fixeron fixo durante esos anos, enfadeime con eles, e dixi, no, agora marcho e vou me arriscar a ir a pública. E, bueno, na pública tiña a sorte de, como tiña magisterio tamén, pois de presentarme as dúas opcións. Aprobei en primaria e non quixen saber máis nada, non? E a verdade que estou bastante ben. Son moito máis agradecidos os pequenos que os maiores. Cheguei a traballar 3 anos de interino en secundaria. E, bueno, é totalmente diferente, non? Bueno, esa é un poquinho a miña historia do galego. Xa dixeron eles que o Ninez nada de nada. Curiosamente, tuve 2 profesores. Un era Pepe Palacios, que me decía, Nito, viña de Madrid, e veu aquí a dar clases, e dicía, yo quiero aprender gallego, pero nadie me habla gallego. Parecía que o único que lle falaba galego era eu, dábame esa impresión, non? E outra foi unha vasca en Pollo, cando fui destinado ali, chego ali un día para coñecer o centro e tal, estaba na sala de profesores ali uns cuantos, eu empecé a falar galego, bueno, que tal, bo día, como funciona eso, unha profesora estaba aí, hai unha compañera que é vasca, e eu dixen, anda, pero está dando clases aquí, e dixo, bueno, está dando clases aquí, sabrá entender algo o galego, non? Esa mesma profesora por educación, despois colleu unha parte e díxeme, no, por favor, tú háblame sempre gallego, mira, tengo 3 hijos, quería que aprendieran en el gallego, pero no hay ningún sitio donde puedan aprender gallego. Esa é a triste realidad do ensino primario. Infantil e primeiro ciclo de primaria é un desastre. Aí é o tema da lingua materna. A lingua materna é unha pregunta que se fan aos pais. Bueno, unha historia de esperpento que ao final chegan. Depois, cando chegan a terceiro, algúns profesores dicen, no, hai que darle libertad. O sea, despois de 5 anos de inmersión en castelán, de non coñecer casi nada o galego, despois hai que darlle libertad. Dios mío, é de pena. E, bueno, como en todo, despois, aínda que se dividen aquí as materias en primaria, supoño que sabedes todos, as materias divídense. As linguas falanse cada unha en súa lingua castelán en castelán, galego en galego, despois as matemáticas en castelán e o coñecemento de medios sociales en galego. E despois repártese. No meu caso, temos educación física e música en galego. Estaría religión e valores en castelán. O sea, hai que estar compensando. De todas formas, o que dixeron antes, a teoría está aí, pero depois a práctica cada un fala... Bueno, eu teño escoitado clases de galego en castelán, o sea, cousas Pero, bueno, esas anécdotas coñecedelas todos. Bueno, eu, para non aburrirvos coa teoría, eu centreime un pouquiño en materiais. Materiais xa dixeron que non hai moito material. En primaria tampouco fai falta material. O sea, para a educación física. Son rapaces, teñen saltar, correr e todo eso, non? Eu topei en Editorial Anaya un libriño aí pero está en castelán, non hai nada en galego. Seguramente investigando máis igual hai alguna ficha, alguna cousa por aí, pero bueno. Vamos a aproveitar o tema de material, cortádeme cando me pase, que grazas a Tina e a outros compañeros como Tina, eu estaba na coordinadora galega de equipos de normalización lingüística
como eu era de educación física, pois unha das propostas foi facer un blog de xogos populares e tal. Eu collín a testimonha esa para facela. Teño que dicir que empecé con outra compañeira, con unha compañeira Madalena, e depois ela marchou para outro lado. Vamos a dar aquí para entrar. Bueno, estes son un pouco o que dixemos agora, que xa está bastante explicado, o da lingua materna, o reparto das materias, xa está. Bueno, o blog chamase Enredamos, non? Aquí entramos, nun principio, como dixen antes, era xogos populares. Aquí poñía xogos populares, aquí abaixo. Pero agora aproveitei estas xornadas para darlle un cambio que tiña ganas de... Porque os xogos populares limitante un pouco. E eu fago moitas máis cousas. Eu considero un profesor atípico na enseñanza primaria porque me meto, xa veredes en que fregados me meto. Aquí, por exemplo, hai un xogo de son de paxarros, de avifauna. E eso, pois, bueno, non sei se coñecedes o programa Edilín, é un programa bastante bo, tal, e, bueno, aprendín a facer algunha cousiña, e unha das cousas que fixen, pois, é este xogo. Este xogo é un xogo de sons. Ti entras, escoitas un paxaro, o sea, primeiro asocias non sei, unha gaivota co son, e depois tens que recoñecelos, non? Depois, se dá tempo, tal, pois, practicamos. Se non, pois, probades vos. Estes estarían na etiqueta, e agora mesmo, fixen así pouco grave, está en coñecemento de medio. Puxen coñecemento de medio aquí nas etiquetas, non? Primeiro vou dar unha vista xeral das cousas raras que fago e despois, se queredes algunha, pois, preguntades, non? Bueno, de entrada, xa, decir que xogos populares hai un montón deles, porque naceu aí. E temos adiviñas, xogos de cooperativos, de arrastrar, de bolas, de chapa, de collos, de corda, bueno, un montón de xogos, non? Vamos a seguir para baixo. Aquí, fijarse o que hai. Coñecer as rúas onde vivimos. Bueno, pois eu, como a nos piden traballar digitalmente, pois eu digo, a mí gústame, exixo aos rapaces que saiban decir quen era a persoa onde vivía ela. Se eu vivo en Rosalía de Castro, tens que saber quen é Rosalía de Castro, ou Eduardo Pondal, ou quen sexa. Pois é un traballo que eu lle mando, todos os traballos fago voluntarios, porque para non meterme moitos voluntarios. Sí, porque depois igual che veñen cos estándares, e onde metes estos nos estándares, e cousas esas. Bueno, pero bueno, se lle damos aí, vamos a darlle así por tal, lévame ao blog, este é o blog de educación física do Colexio de Campolongo. Pero bueno, aquí hai un montón de traballos, Montero Río, Joaquín Costa, Iglesias Vilarelle, bueno, unha chea deles, nos vamos a ver agora, pero bueno, é un tema máis, outro tema relacionado co primeiro, as aves en perigo de extinción. Estes traballos son digitales, dixemos, e voluntarios. Outra cousa, por exemplo, é coñecer as árbores da nosa contorna. Eu, a verdad, que empecé así a animarme a coñecer as árbores. Eu sufro cando estou vendo un árbol continuamente e non lle sei o nome ou algo así. Que pasa? E no colexio xa os coñezo todos. E depois do coñezo pasei ao parque e tal. Depois fui motivando un poquinho a rapaces a que foran facendo e, bueno, teño unha cantidade de traballos deles dese tema. E, bueno, eu penso que é un tema que entra dentro do medio natural, da natureza, de coñecer a contorna e tal. E, bueno, os pais non me din nada. Unha vez foron ao Consello Escolar a dicir, bueno, este home, por que fai tantas cousas desas e tal? E dicir, mire, son voluntarias, se non quere facer, non as faga. Non hai problema ningún. Bueno, outra cousa rara que me tin así ahora aquí neste blog é o de primeiros auxilios. Este vou poñer un poquinho do vídeo, porque a verdade que foi un traballo que xa ten casi 3.000 entradas tuvo un éxito tremendo. Un traballo dunha rapaza que fixo, non se escoita. Es que poñerlle o son, que seguro que está. Que non podía despertar.
Nin cando a chamaban, nin cando a movían, nin cando a chamaban, nin cando a movían, que non podía, que non podía, que non podía despertar. Bueno, así é todo, é increíble, tienes que escuitalo. Vamos a seguir un pouco para... Bueno, en primeiros libros tamén temos traballos particulares de... Isto foi unha idea da nena e a nai. A nai é médica, primeiro fixemos en castelán, mandoume o vídeo e dixe, no. Eu sempre, a ver, a nai enrollouse ben. Eu dixe, mira, por favor, a educación física é en galego. Eu cando me mandan un traballo en castelán, digolle, douche un 5 máis non che dou. Mais non che dou, ese xa está... Non hai ningún inspector na sala, non? Bueno, outra cousa que temos por aquí son danzas do mundo. Estas son danzas, o blog está en castelán, pero a verdad que igual o coñecedes, podes descargar a música, está super ben. Ahora non o poño. Outra cousa que temos aquí, por exemplo, é unha cousa rara que a ti na igual lle sona o yogote, algún día falei do yogote. O yogote, o esperanto de sordomudos. Esperanto de sordomudos. O sea, existe e ninguén o usa. Pero eu sí que uso. Eu uso, a min, a nosa escola está chamase Escolas Asociadas UNESCO, unha historia así un pouco rara que está moi concentrada en Pontevedra, porque a verdade é difícil. Eu este ano hasta me saín por problemas internos e tal, non? Pero bueno, a verdade que é un proxecto moi bonito, porque dache tamén pé a poder facer moitas cousas. Porque estamos na UNESCO, e na UNESCO temas transversales e tal, e aí tes cabida para... En primaria somos así un poquinho... Pero bueno, vamos a poñer un pouco para que vexades que é o yogote. Despois explico algo máis. Aproveitamos o Día da Paz, fixemos aí un... Bueno, como non temos moito tempo, vades a yogote e investigades. Un pouco por último aquí, se me queda algo, poema de Gloria Fuertes. Este ano fixemos un rap da Camelia tamén. Tamén puxen a etiqueta expresión corporal, porque o tema de... Que me pos aquí? Moi ben. Pois... Creo que é así importante, xa está todo importante. Gracias. Bueno, había que deixar un poquinho de tempo por si tedes que facer algunha cuestión, ou vos mesmos, si queredes facer algunha cuestión, algunha pregunta, algunha dúbida, se queredes comentar algo, se non tedes moita fame, este tipo de cousas. Explicámoslo tamén, que non hai ninguna dúbida. Hai tanta fame que... Está todo... Estamos afeitos a isto, estamos clase en secundaria. Home, vamos, mira... Sí. Moita forza nas nosas exposicións, na boa. Cando falaba das emocións, creo que o da educación emocional, neste caso, eu estaba contento de estar aquí, o que vos decía ao principio da miña intervención, porque sabía que iba a estar a gusto, seguro que con vos tamén, pero estaba seguro de que esas emocións iban a poder aflorar porque tiña moi boa compañía, de país de que o tema de deporte... Deporte, educación e lingua e cultura galegas, vamos, son temas apaixonantes. Eu tiño unha pregunta para facerlle aos de secundaria. Quería preguntar se a educación física non sufre máis presións que outras materias para impartirse en inglés. Sí. O sea, porque, bueno, como hai esa... que é máis doado, porque... Sí, porque como hai, digamos que hai a carga teórica menor, sí que é certo. De todas maneiras, o feito de impartir unha materia en inglés queda un pouco
digo nun centro, non? Queda un pouco en función da disponibilidade e, sobre todo, do interese do profesorado. Se non é interese. Eu, por exemplo, no meu caso foi, porque cando concursei este centro, esta materia xa era de oferta en inglés, solamente en cuarto de ESO, é dicir, no resto dos niveis dos cursos, impártese no idioma que toque, non? Bueno, no meu caso, impártese en galego. Eu, a verdade, que, se vos digo a verdade, no proxecto bilingüístico do meu centro non teño ni idea de que se impartía educación física, eu imparto en galego e, é dicir, se a inspección non controla outros temas, espero que tampouco se meta en isto, é así de claro, son así de claro. Además, como teño entendido que non hai ningún inspector aquí, pois, digo, a verdade. No, queda grabado. Pero non é que haxa máis presión uno, non? Porque depende un pouco dos departamentos. A ver, a presión é, se ti acabas a carreira e tes o inglés, vas te colocar inmediatamente onde queres. Sí. No privado, muitísimo, pero incluso na pública, eu teño compañeros que aprobaron fai 2 anos, están ao lado de Pontevedra. Eso é bastante... E, bueno, eso xa é un incentivo para que teñas o B1 ou o B2. Sí, pero, en cambio, un requisito que é obrigatorio, que é o de coñecer e poder expresarte en lingua galega, non se cumple. Non se cumple. En cambio, co inglés é certo, a presión, non é que ninguén te obrigue a sacar o B2, pero é certo que, por exemplo, eu teño B2 de inglés, eu estou ao lado da casa. E a razón é porque teño B2, non porque fale galego. E teño que decir tamén que estou nun centro, además, estou vivindo pola miña propia filla. Miña filla, en casa desde que naciu, adoptamos o patrón con ela de galego. Decidimos que ali non se falaba que o galego tiña que aprender en casa. E ela en galego e na primaria, porque o círculo de amigas e amigos que tiña eran todos galego falantes, ela en primaria expresouse sempre en galego, increíblemente, non? E foi chegar ao instituto e automáticamente comezou a mudar o patrón, non? Comezou a mudar o patrón e, bueno, agora non, porque agora está estudando en Portugal, agora xa non fala, agora xa fala portugués, non? Pero é certo, hai moitísimos rapaces que mudan o patrón, sobre todo na secundaria, porque a presión mediática é moi grande. E logo, o tema do inglés, a verdade é que o galego lle fixo bastante dano. E acaban a secundaria, nin saben falar inglés porque teñen escoitado 2 ou 3 materias en inglés. A realidade é esta, eu teño que decirla así de clara. E perderon o galego. Esta é a realidade. Por lo menos dos centros que eu coñezo, e coñezo uns cuantos porque xa levo 12 ou 14 centros na miña trayectoria profesional ao longo destes 26 anos, no clase. 25 e medio, non? Iba a comentar que sí, pero vamos camiño. Unha das cousas que me quedou atrás, que dá moito traballo, pero que é emocionalmente moi boa, é o tema dos mallos. Non sei se coñeces os mallos. En Pontevedra hai moita afición a eso. Agora estou estes días estamos a 100 con o tema. Traballas o ritmo, traballas a coordinación, a creatividade. Bueno, é un tema, pero, bueno, a verdad que dá un poquinho de... Pero, bueno, podese facer tamén un mallo pequeno, unha cousa simbólica e facer todo o resto. No blog tamén aconsellan libros, hai un montón de libros de Cortizas e tal. Aquí hai varias etiquetas, por aquí ao lado, circuitos, descargas, fotos, historias, libros, bueno, clasificación de ciclo inicial, ciclo medio, superior, daquela maneira, porque a veces hai xogos que valen para todo. Bueno, imos a comer, non? Bueno, quería dicirvos que ainda hai esperanza. Non sei se por parte da administración, pero eu sei que hai moitos compañeiros de educación física que están traballando nesta liña. E, bueno, a veces hai iniciativas, a veces nos sumamos a iniciativas, hai iniciativas maravillosas. Bueno, no meu centro, quero comentala porque me encanta esta iniciativa, que surxiu ano pasado de un compañero de lingua galega que é escritor, Carlos Negro, moitos de aquí o coñecedes. Tivo unha idea maravillosa que se chama o Xove Xa, e entonces, vendo que hai, isto ven a colación do plurilingüismo, e sabedes que nos centros hai auxiliares de conversa de inglés ou de francés, pero normalmente son de inglés, que son profesores, son estranxeiros, son normalmente ingleses,
estadounidenses, e veñen como auxiliares de conversa de apoio nas clases de inglés. Entón, nós temos auxiliares de conversa de galego. É dicir, os alumnos maiores, os alumnos galegos, sobre todo aqueles que son máis galegofalantes, que veñen dun ámbito máis rural, que mamaron máis o galego na casa, non? Porque os rapaces que son criados en Bertamiráns normalmente son castelanfalantes. A gran maioría son castelanfalantes, non? O 90 e pico %. Pero os que veñen do rural sí que o traen como lingua materna, eso sí que o conservan durante... As miñas fillas en Pontevedra en 3 meses deixaron de falar galego en infantil. En 3 meses, xa está calculado eso. Pois estes rapaces poden adoptar un compañeiro castelán-falante e hai puntos de conversa marcados no centro e entonces teñen eses espazos si queren para intentar dar o paso e a través a comezar, porque moitas veces é unha cuestión de vergoña, non? Se non a tedes patentada, No, falas con Carlos, te pasa todos os materiais seguros, pero te paso o contacto. Despois comentar que hai equipos de normalización lingüística nos centros, pero bueno, os equipos están porque hai que estar, se hai algún voluntarioso, ben, pero non... Sempre suele haber alguén, Sí. O bo que temos que... A ver, todo isto é voluntarismo, é dicir, ao final non se conta o que decías, carreira docente, ni nada desto. Todo o que fagamos a favor da lingua é porque é algo emocional, porque nos gusta, porque nos apetece. E o que sí nos gusta é, de cando en vez, os profes o que nos sirve vir a actividades como esta, ver que non estamos sós, que hai máis xente, ou actividades como o que vou ir a fin de semana que ven, que é un encontro de unhas xornadas de convivencia de distintos centros de toda Galicia que nos convidan. Vamos a ir co tema do Consello da Muller Nova, que vos falaba ao principio da miña intervención, e donde aí se pon en valor moitas das cousas que se fan nos centros e que, ao final, non te sintes só, non? Non son unha soa illa que está funcionando aí sin ninguna conexión, sino que hai máis illas que de cando en vez se reúnen e que o traballo, tira para adiante, non? Os que nos xuntamos na coordinadora galega, aí sentímonos arroupados. Estabas traballando solo nun... En cambio, aí moitísima xente colleu moita forza. Foi un traballo estupendo. Bueno, creo que non vai haber ninguna pregunta máis, así que inauguramos o pantano e marchamos a comer. Moitas gracias.